Hoxe é o noso penúltimo día. Para eso, para despedirnos, vamos a facer unha obra e tamén un baile. Esperamos que vos guste. Xa sei que sodes moitos actores, así que remataremos a película de seguida. Tamén sabedes que o produtor non ten moitos cartos e non podemos gastar moitos metros de película. Vale? Vale. Va, seguro que na primeira toma xa sai todo perfecto, porque nós somos uns excelentes actores. Preparados para rodar? Preparados. Toma un. Acción y pico y una galiña. Acción. Mamá. Que... Actor típico de unha galiña. Non, non e non. Corten, corten. Así non pode ser. A tónico de unha galiña falta de emoción. Ten que ser algo máis exagerado. Entendedes? máis exagerado. Iso é. Un pouco máis exagerado. Vale? Repetimos. Todos preparados. Toma dos. Acción y pico y una galiña. Acción. Corten, corten. Si que a galiña fos unha víbora.
aí vais a galiña. Imos dedicar este vale ao noso compañeiro Omar, que hoxe non poido bailar con nosotros. Esperemos que se recupere pronto. You